Ola, boas tardes casi a todos. Moitas grazas, únome ao agradecemento, vale, a Isabel e a todos vos por termos aquí escoitar toda a mañá dun sábado persoas que falamos, que venimos do ámbito sanitario do final da vida. Cando Isabel contactou comigo para falar sobre as instrucciones previas, sentín un gran alivio. Eu fago moitísimo traballo comunitario de información en instrucciones previas, sempre no ámbito de persoas que non teñen ningún contacto cas instrucciones previas, teño que empezar de cero. Entón, isto me facilita moito poder expoñer a miña opinión sobre para que nos vale o documento de instrucciones previas, fundamental, como o máximo a guinda da autonomía do paciente, a máxima guinda, a máxima tarta da autonomía do paciente, pero tamén como ferramenta para falar do final de vida. Vale? Entón, vou a facer unha exposición sobre a necesidade de utilizar o documento de instrucciones previas como unha ferramenta para que as persoas podan manifestar a súa vontade e como unha guía, un guía burros para que a xente poda falar cando lle é complicado falar de final de vida, como familiares e como profesionais, e como a guinda do pastel do proceso de planificación de cuidados. Vale? A guinda do pastel é poder formalizar e inscribir un documento de instrucciones previas, pero o fin en sí mismo do documento te lo registrado, lógicamente, pero o fin é haber falado e haber organizado os teus cuidados e, sobre todo, a túa vontade. En cualquier caso, por si acaso alguén, alguna persona da sala, teño que poner as gafas, porque se non vexo nada. Antes de nada, bueno, tamén a presentación, moitas gracias, Teresa, polas palabras tan cariñosas. Son traballadora social, eu non son jefa e eu traballo na Unidade de Cuidados Paliativos da Coruña. Tamén son unha das persoas habilitadas no meu servicio de traballo social, que somos 25 persoas, 12 xa habilitadas, tanto en atención primaria como en atención especializada. E bueno, temos unha demanda tremenda para a formalización dos documentos de instrucciones previas. Teño que decir que moitísimas das persoas que chegan a facer o documento de instrucciones previas veñen previamente informadas, vale? Por los médicos de atención primaria, por los médicos especialistas, por este mare magnum sanitario que vamos pasando todos os pacientes. Unha pincelada moi breve, por se alguén non sabe o que é un documento escrito onde as persoas maiores de 18 anos deixan manifestado a súa preferencia sobre os tratamentos que queren recibir para cando non poden decidir, vale? Isto, claro, é o que da cuestión. Mentras que estamos autónomos e vamos decidindo, temos a obrigatoriedade, vale, de non utilizar o documento de instrucciones previas. Esta decisión, cando se usa o documento de instrucciones previas, é cando esta inconsciencia é permanente e é irreversible. Vale, tamén é algo moi importante. O documento ten 3 partes, unha relacionada cos cuidados e tratamentos que queres ou non queres recibir da saúde, unha relacionada coa donación de órganos e desde o ano 21 unha parte que é o momento donde crece a formalización exponencialmente dos documentos de instrucciones previas en Galicia, a aprobación da lei de eutanasia, porque é o único documento legal que existe en el que se pode realizar a prestación de axuda para morrer se has perdido a túa capacidade de decisión. Entón, claro, é tan importante na pregunta que falaban antes, ¿no? En ese proceso que un vai perdendo a súa capacidade, suele ser un proceso. Entón, este é o único legal, que é o único documento legal que existe para que se poda realizar a prestación da axuda para morrer. Voy a facer un paréntesis, porque como a mesa anterior tamén se falou moito da ética, penso que hai un consenso tamén no mundo da medicina e no mundo sanitario de que a primeira solicitude, creo, o que eu vivo na Coruña, a primeira solicitude que acompañamos o paciente de eutanasia, claro, non sería moi ético que o personal sanitario non quixera acompañar o paciente. Outra cosa é que estés de acordo en continuar o proceso,
pero en ser empático, si non as palabras non nos valen para nada. Ser empático, tener compasión, acompañar. ¿Para qué queremos todas esas palabras? Si realmente esa primeira solicitude que é estou de acordo contigo no teu sufrimento, pero non comparto. Creo que esta primeira solicitude, logo xa se buscará quen sea tu médico responsable, etcétera, etcétera, pero este primer acompañamento o ten que facer as persoas que acompañan o paciente ao largo da súa enfermidade, aínda que non estés de acordo. Creo que existe un consenso en que sí que non sería ético non acompañar, creo, eu o que vivo na Coruña. Sí, sí. Que non quería que me olvidara, vale, porque iba a decir non sería lógico e ético, pero sabemos casos que non pasa. Sí. Outra das cousas que ten o documento moi interesante, a figura do interlocutor, que si, por eso vou a entremezclar o documento en sí e a forma de utilizar o documento. Ter un interlocutor que é a persona responsable, a persona que será o que teña contacto co equipo sanitario cando a persona non poda decidir para coñecer exactamente a vontade, o sea, un lío teórico, non? Que temos todos aquí na nosa descripción. Realmente o que temos que preguntarle ás persoas é quen crees que vai a cumplir a túa vontade? Quen crees quen queres que fale por ti xunto co equipo sanitario referente a túa saúde para cando non podas decidir, non? Ese é o interlocutor. Quen crees? Entón, moitas veces le dicimos, bueno, quería usted un interlocutor e non sei, está a filla. Eu non, eu acompaño, pero ni de broma quero ser a súa interlocutora, que non quero participar. Bueno, entón, sigues preguntando. E quen crees? Dice, pois mira, seguramente a miña cuidadora que me acompaña desde hai 5 anos na casa toda a mañán, ela sabe, recoñece a miña cara de dor, recoñece as miñas emocións cando teño o pañal, cando estou manchada, que teño o pañal cagado, falando así fácil. Entón temos que buscar quen queremos que nos represente, non? É moi importante que a familia coñeza a vontade do paciente, claro, porque antes na intervención eu creo que tamén traballar o duelo, que o temos un poquito olvidado no sistema de saúde, traballar o duelo, desde logo será tamén os próximos deberes, non? O fan os equipos de psicología e tamén agora a atención primaria, o acompañamento, pero realmente o duelo será sempre moitísimo mellor se cumplimos a vontade do paciente e, por suposto, quen haya manifestado no seu documento de instrucciones previas. Por suposto, permite exercer autonomía persoal, asegurar que os teus desexos van a ser cumpridos e sirve, sobre todo, para que os teus desexos sexan conocidos para cando non podes decidir. Isto que comentábamos antes do rural de Ourense, entendo que pasa porque quen foi ao domicilio non era o equipo básico de saúde que atendía a esta muller habitualmente. Entendo que unha muller de 103 anos, o seu equipo básico de saúde a tería coñecido. E seguramente tería coñecido ou haberían falado das súas preferencias. Eu quero, non sei, quizás quero pensar que esta pode ser a realidade e que cando ti chamas porque te atopas mal en horario de tarde e noite, cando a noite chega e efectivamente o mellor hai esa sensación máis de soidade ou da vontade, pois o mellor te vai o 061 que non coñece a ninguén e vamos a falar agora tamén do valor da palabra, pero tamén do valor do silencio, non? Temos que aprender a falar e temos que aprender a calar, vale? E a acompañar. Nada, unha pincelada do que é o documento, porque entendo que a maioría das persoas, cando eu vou por aí a dar unha charla sobre documento de instrucciones previas, ademais de que a maioría da xente non sabe do que estamos falando, se digo que levanten a man, bueno, ninguén está ni se le espera que teña o seu documento formalizado. Seguramente neste foro haya moitísima xente que teñades o vosso documento formalizado ou inscrito. Polo tanto, e sobre todo, a aplicación das instrucciones previas cando o estado de inconsciencia da persoa sea permanente e irreversible e xa non poda decidir máis. Que lle pasa á persoa e á saúde? Normalmente temos este gráfico de aquí do medio, que é a persoa que está no medio, porque ahora falamos da atención centrada na persoa e como isto, como estaba antes.
non? Si, centrada en que estaba antes, se falamos de atención centrada na persoa. Pero a persoa que está rodeada de un montón de profesionales y que además ha ido a un montón de instituciones sanitarias diferentes, o centro de saúde, o hospital, consultas externas, hospital de día, hospital de no sé cuánto, a consulta da traballadora social, do psicólogo, do médico, de un médico, de outro médico, o radiólogo, o outro, non? O sea, vamos recollendo, e todos os pacientes tamén recollemos e observamos o que o médico nos dice e o que o médico expresa coa súa condición no verbal, non? A veces dice, te está ali explicando e lle ves a cara e dice, debe ser malo, porque este médico nunca foi tan serio conmigo, ¿no? Nunca se puso en esta tesitura así, ¿no? Pero as persoas tampouco estamos soas. As persoas que estamos sanas ou que temos unha enfermedade somos nais, somos fillas, somos profesionais, somos amigas, e todas esas vivencias as temos na nosa toma de decisións. Vale, como amigas hemos coñecido unha amiga que ha sufrido moito, nos hemos enfadado co seu home pois porque non quería tomar decisiones que ela ao final da vida. As decisiones tomadas ao final da vida son decisiones que a parte emocional te acompañan. O que pasa que as persoas somos persoas e hemos vivido moitos procesos, vale? Hemos tido fillos enfermos, nais enfermas, compañeiras de traballo enfermos, vale? Entón, todo isto empapa a nosa realidade, non somos soas como estamos aí. Hai moita xente ao noso alrededor que coñece cales son as nosas inquietudes e as nosas preferencias, non, relacionados cos cuidados de saúde. E o mellor é unha compañeira de traballo que non coñece a túa nai, pois porque nunca coincidiu que a coñecera, pero mellor ti estás hospitalizada por un cancro de mama e te sale unha compañeira de traballo e falas ca nai. Pois a mí algunha vez me comentou e a nai, a mí non. Pois non, porque somos persoas que temos moita rede, e nesa rede tamén temos que o sistema sanitario nos tiene que cuidar, non? Temos que coñecer e explorar cales son as características de cada persoa, se sufriu unha pérdida recente, se sufriu unha pérdida importante. Vale, non é o mismo, a pérdida, o dolor é igual, pero non é o mismo que se muera a túa nai de 103 que se muera a túa filla de 42. Non quero dicir, esta afectación temos os sistemas sanitarios, equipos de saúde, temos que coñecer cal é a realidade, cal é a vida vivida por esa persona, porque tamén van a estar aí as súas decisións de saúde. Esta guinda, que é o documento de instrucciones previas, pasa por unha planificación de cuidados e na miña experiencia profesional de 15 anos nunha unidade de cuidados paliativos, dende logo todos os profesionais participamos nesta toma de decisións. Falaba antes Irene, non? Dos aspectos de atención paliativa, o físico, por suposto, o psicosocial, o espiritual, non? Que falamos da espiritualidade, da religión, todos estes aspectos dos cuidados paliativos van tomando na balanza, van tomando importancia dependendo das nosas necesidades. O número 1 é o dolor físico. Ese é o número 1. Cando o dolor físico está manejado pola medicina que ten ao alcance o sistema, aparecen outras dores. Teño fillos pequeños, non teño cartos para enterrarme. Vale, as cousas da vida, teño que cambiar os números de cuenta porque a maioría das cuentas están o meu nome e senón a miña muller pasado mañán non vai a ter posibilidade de ter acceso ao sistema económico. A miña muller non sabe nada das facturas da luz. O meu home, quen lle vai a facer a comida pasado mañán? Vale, cada un no seu proceso. Entón, a veces vamos tomando posicións. Como vai a afectarlle a miña morte a miña filla que sempre viviu comigo e agora vai a quedar soa? Vale, entón van tomando posicións as necesidades físicas, as sociais, as psicolóxicas, e entramos, o equipo, entramos a formar parte desta atención, pois cando nos toca, non? Estamos calentando pola baña e alguén di, hoxe faloume
fulanito que a ver dónde se vai a enterrar. Aí volve. Vale? Entón, claro, como as necesidades van equilibrándose, vale, dependendo a necesidade do paciente, partindo para min da premisa que é dolor a persoa sin dor, vale? Pero todos os demás vamos xogando, porque cando dices, bueno, pois non se preocupe, o seu concello se fará cargo do seu enterramento, menos mal, porque xa me tiña a mí isto aquí na cabeza, me tiña. Entón van a tomar no equilibrio outras necesidades. Todos os profesionais, como veis aí, espero que aínda que Chus é tan así na súa expresividade do mal que a veces funcionamos, que é verdad, espero que atopedes na vosa enfermedade moitos profesionales con estas habilidades que eu poño aí, que son eu creo que as mínimas, non? Que temos que falar en cuidados paliativos: a empatía, a palabra, os silencios, igual de importante, a humildade, a profesionalidade, por suposto, porque primeiro queren os pacientes son profesionais con profesionalidade. Atención á familia, atención ao duelo. Usamos os 5 sentidos para a atención ao paciente: o tacto, a vista. Vale, a veces suena una máquina, van a ver a un paciente y dice, pues no sé por qué, y na unidade de miñas le miraste a la cara, está sudoroso. No, la cara está bien. Pues si la cara está bien, ponle bien el aparato, ¿no? Entón, traballamos cos 5 sentidos, que non se nos olviden, vale, como traballadores e como familias, traballamos ca vista, ca escoita. Temos que poner moitísimo interese na opinión do noso paciente, non na nosa. Temos que poner o esforzo nos seus desexos, nos nosos valores. Utilizar o momento, o espacio. Non se pode falar todo en todo momento. O documento de instrucciones previas é unha guinda, é perfecto, pero o importante é que as persoas que nos atenden coñezan os nosos deseos e as nosas vontades. Por suposto, o traballo en equipo. Sin traballo en equipo non poderíamos traballar cas persoas ao final da vida, de ninguna maneira. No ámbito profesional, como era algo dirixido a por que o sistema ha pensado no traballo social para a formalización e inscripción do documento de instrucciones previas, pois porque nos que coñecemos moita normativa en servicios sociais, pero tamén moita normativa do ámbito sanitario, coñecemos toda a normativa, por suposto, referente á formalización, a inscripción dos documentos, a legalidade dos documentos, a legalidade do contido, a legalidade da eutanasia, etc. Entón, nos só informamos e acompañamos ás persoas na elaboración, sino en todo o que ten que ver ca normativa. Facilitamos o proceso de toma de decisións. Promovemos a inclusión de aspectos sociais a veces no documento que ás persoas lle gustaría ter en conta. Moitísimas veces favorecemos o diálogo entre o entorno cuidador e a persona, porque non moitas veces as persoas están de acordo, non? Eu formalizo moitísimos documentos de instrucciones previas no hospital, persoas hospitalizadas, nas residencias de maiores e persoas que veñen das consultas externas e que piden cita no noso hospital. A maioría das persoas que veñen a pedir cita ao hospital fundamentalmente son persoas que ou ben están enfermas ou son acompañantes da súa familia ou son as dúas cousas, e as dúas cousas me refero que son o enfermo máis o acompañante. Entón, aproveitando que está Manolito que fai o seu documento de instrucciones previas, pois eu tamén o vou facer. Vale, entón, moitas veces este diálogo de evitar el conflicto, vale, porque unha dos objetivos tamén de que as persoas teñan formalizado é coñecer a vontade e evitar o conflicto, vale, cando hai que tomar decisiones que son decisiones en la que toca lo emocional, vale. Que pintamos la casa, de verde ou do azul? Verde, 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 dice el señor, verde, verde, y llega allí el obrero y le dice a la mujer, no, de azul. Bueno, pues esa decisión igual se pueden enfadar, ¿vale? Pero no va a generar ningún malestar emocional. Por supuesto, colaboramos en la difusión sobre los documentos de instrucciones previas y la importancia,
y la formación de profesionales, ¿vale? En el ámbito sociosanitario, en el ámbito sanitario y también en el ámbito, en el caso de A Coruña, pues en el ámbito de todo o ámbito comunitario. Allí donde nos chaman, ali vamos. A semana pasada estivemos falando de planificación de cuidados nunha entidade con persoas con discapacidade intelectual, vale? E as súas familias. E realmente, bueno, saíron cousas interesantísimas, entre outras cousas, pois a posibilidade, eu levaba unha proposta de facer un documento con accesibilidade cognitiva, vale? Para persoas con algún problema na súa comunicación. Como conclusións, e a conclusión fundamental e primeira, a perspectiva de xénero, vale? O traballo social non podería existir sin a súa perspectiva feminista, e desde logo cando falamos de final de vida, de cuidados e de decisións, as mulleres levamos a palma. Dos documentos formalizados que coinciden un pouco con todos os datos que hai en toda a comunidade autónoma, pero na Coruña o 67% dos DIP formalizados e realizados son realizados por mulleres, porque as mulleres si están enfermas xa saben como non queren estar, pero si teñen a práctica de haber sido cuidadoras, saben o que non desexan para elas mismas, vale? O teñen bastante claro. Entón, a perspectiva de género, cando atendemos as decisiones e a planificación de cuidados, é fundamental. Todos os documentos que se formalizan na Coruña se formalizan ca característica de la adecuación do esforzo terapéutico, e de estos o 71% dos registrados levaban a solicitude de prestación da axuda para morrer. O documento garantiza as manifestacións relacionadas con cuidado para cando non te podes expresar. É o documento clave para garantir a autonomía das persoas, é clave na posibilidade da prestación da axuda para morrer, o único. E o traballo social, desde logo, a nosa función é seguir formando e seguir informando dos dereitos dos usuarios a planificar sus cuidados en colectivos especialmente vulnerables e tamén na poboación xeral, e o traballo social sanitario acompaña e fai prevalecer as decisións tomadas pola persoa no exercicio da liberdade da súa saúde. E moitas gracias.